Bodegas Barral naceu en Betanzos, da má dos meus avós. Antiguamente éramos produtores, porque tiñamos viñas en Betanzos. Hoxe xa somos unha distribuidora na que vendemos produtos xa elaborados. Temos moitos máis produtos do que había antiguamente. Se hoxe meu abuelo vivise, estaría impresionado de que poidésemos ter unha tenda con 1500 referencias de viños distintos de distintas denominacións de orixe. Viños galegos están collendo un gran papel, sobre todo, pois eso, Mencías de Valdeorras, Ribeira Sacra, Monterrei, Godellos e Ribeiros. E, por suposto, bueno, o produto estrella dos gallegos son os albariños. En Galicia temos moi bons licores, e hai moi boas destilerías. A denominación de orixe de Orujo de Galicia, a verdad que fixo un papel importante en eso de elaborar produtos con calidade. Cando os clientes chegan, moitas veces veñen con unha idea porque a veces pois é o que conocen, non? Pero a veces cando lles podes recomendar pois igual unha bodeguiña pequena que fai pouca cantidad, pero fai unha moi boa calidad, e o proban, quedan bastante sorprendidos. De feito, unha das cousas que nos beneficia a unhas grandes superficies é que conocemos o produto e moitas veces podemos lle dar un consello á xente de leva isto por este motivo. Moitas veces produtos gallegos que non están en grandes superficies e que son pequenos produtores, a xente ven pedindo ese tema un pouco de exclusividade. Penso que se está perdendo un pouco o tema de atención ao público, non? Aquí intentamos que todo cliente se vaya con unha boa percepción do noso negocio, quede satisfeito e moitas veces pois, que os que lle veñen á súa casa queden sorprendidos. Eu lle metería, por exemplo, un par de botelliñas de viño, meteríalle un queixo, por exemplo, de queixerías do Eume, un chourizo, un salchichón de Casa da Boa, un par de patés, unhas regañás para mollar cos patés, e despois lles poñera algo dulce, unhas galletas de maruxas, para combinar un pouco todo o que é viño, a comida, o dulce, máis o salado.